Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Fátima Rei, que é a directora da compañía Tatana Teatro. Moi bons días, Fátima, gracias por vir. Gracias a vos. Bueno, contame un pouquiño ese inicio desa compañía de teatro. Como se te ocurriu? 2011, non? Remontámonos a 2011. Sí, 2011. Como naceu esa idea? Pois realmente naceu, xa levaba uns 4 aniños, xa por aquí, 4 ou 5 anos. Era o poder facer os proxectos que se me ocurrisen no momento, que son uns cuantos. Entonces, comezamos realmente con temas de animación, comezamos con temas de obras que estaban fora do repertorio que estábamos facendo, que era sobre todo Valle Inclán e clásico, para facer algo máis de teatro moderno e demais. E fomos comezando pouco a pouco, metendo o tema das queimadas, da representación da queimada, e así, sin comelo nin bebelo, pois para non facemos 15 anos xa. Carai. Que outro día decía, pasaron 15 anos realmente? Pois sí, 15 anos xa vai facer. Con realmente moitas montaxes detrás, moitas ilusións, moitas persoas que pasaron pola compañía, moitísimas. Agora mesmo somos 32 persoas na compañía. E a verdade é que con ganas de facer, ahora entramos nunha nova etapa, con ganas de facer máis cousas novas, acabou unha etapa e empeza a seguinte, e o mellor para o ano, realmente facendo o aniversario dos 15 anos, que é así como un número moi redondo, seguramente pensaremos algunha cousa especial para celebralo, sí. Como foi esta evolución? Como dirías, como vestía Tatana ao longo destes 15 anos? A ver, realmente a compañía foi evolucionando realmente según fomos evolucionando nós. Eu tan pronto acabei a carreira, xa me puxen a traballar, era moi nova. Entonces, hai moitas cousas que che van cambiando a medida que vas tendo a experiencia detrás, vivindo certas cousas. Eu penso que a evolución foi sempre mantendo a ilusión, sempre mantendo o grupo, a unión, que para min é indispensable, pero que si foi ir medrando en seguridade, ir medrando en ter claro que valía a pena, e a día de hoxe realmente a compañía, eu sempre o digo aos actores, o sea, non, para min é un punto dentro do teatro na zona, e cos actores que conto, de saber que se chegou a un nivel de interpretación moi bo, de moita calidade. Vimos a hora de facer unha actuación en Madrid, teremos máis datas próximamente alá, en outros puntos, agora vamos a abrir por fin, algo que levamos tempo querendo, e realmente sair fora e ver que a xente se sorprende por unha compañía que non deixa de ser unha compañía pequena, semiprofesional, ver como responde a xente fora, porque aquí xa estamos acostumbrados, aquí xa nos conoce todo o mundo, pero ver como responde fora realmente é ese impulso de decir, pois sí que a trayectoria valeu a pena. E creo que houve unha obra, A Voz Humana, que foi como un punto de inflexión un pouco na vosa trayectoria, non? Contame un pouquinho. A ver, A Voz Humana foi dos primeiros proxectos, o primeiro proxecto teatral despois da pandemia. Entonces apostamos moi forte pola obra. É verdade que era unha situación a nivel social, personal, humana, como a voz que levaba o título da obra, e apostamos moi forte por facer unha montaxe realmente profesional, completamente profesional. Fixemos un par de bolos, nada máis. Era unha obra que para movela había moitas ganas de movela, pero despois a pandemia non acabou cando nos desencerraron. Para algúns, e sobre todo no mundo da cultura, o sea, os autónomos do mundo da cultura, costou moito máis. O sea, eu a día de hoxe sigo salindo da pandemia, estamos empezando a levantar cabeza agora. Entonces sí que todo o que hubo de fondo sí que foi moi especial, porque foi unha montaxe que saiu moi ben, que traballamos moitísimo, pero o momento aínda faltaba un par de anos para poder respirar. Entonces foi moi complicado poder movela. Que conste que falamos un par de días de volver a retomala, con outro formato para salas máis pequenas. En Madrid, por exemplo, na zona na que máis nos movemos, que é onde se move casi todo o teatro alternativo, é Carabanchel, que temos varias salas de man, non podemos levar unha montaxe así, porque non cabe, basicamente.
entonces sí que seguramente adaptemos. En que estades traballando ahora, aparte disso? Estamos traballando En moitas cousas. nunhas cuantas cousas. En moitas á vez? Sí. E podese traballar en tantas á vez? Sí. Hai cabeza para tanta cousa. Hai cabeza. O que hai é falta de tempo, faría falta máis tempo, pero sí, entre as montaxes que temos, estamos preparando, comezamos fai 15 días, a adaptación xa está feita, comezamos xa as primeiras lecturas, xa estamos poñendo en pé, porque a queremos ter para finales de febreiro, que é A Puerta Cerrada, de Jean-Paul Sartre. A min toda esa época de dramaturgos me gusta moito. Temos O Malentendido de Camus tamén, temos Tejas Verdes de Fermín Cabal, que é un profe meu, foi un profe meu que faleceu fai uns meses, e queríamos facerlle a homenaxe de poñela en Estea, e pois parece ser que vamos ter esa oportunidade. Estamos coa Voz Humana, estamos tamén vendo, hai dúas opcións con unha rapaza, con unha alumna que teño en Madrid agora mesmo, de poder montala directamente, ainda que sea a cabalo entre ali e acá, e aínda me faltan dúas máis por escoller, porque faltan actores para ter no reparto. Eso unido ás queimadas sempre, a animación en coles sempre, o tema de clown que nos encanta, e todo eso que vai a estar aí. Cursos, eso é algo tamén que vamos mover moito, cursos, charlas, sobre todo cursos, pero son unhas cuantas cousas. O sea, vai vir moi ben as vacacións ahora no Nadal para respirar un pouco, e dicir, vacacións, esta semana iban ter clase, como estuve en agripallada, non pude, queda para principio de ano, necesito poñer moitas cousas en claro, facer moitas adaptacións, porque leva moito tempo realmente. E como son esas clases que das? Son de das clases? As clases agora mesmo estábamos las dando na Casa de Cultura de Tremoedo, en Vilanova. Veñen hasta ali todos os alumnos. Facemos 2 días á semana, normalmente os mércores e os xoves, a partir das 8:30. Bueno, depende se é verán ou inverno, e depende tamén da miña puntualidade inglesa, que depende como teño o día, chego antes ou despois. Pero sí que damos, agora mesmo, normalmente estamos moi metidos nos ensaios, pero sí que agora estas semaniñas, antes de ter as montaxes novas preparadas, sí estamos con clases, e sobre todo o que é improvisación, o que é traballo de estar en Estea, proxección do da voz que temos aí, hai quen non lle costa nada e hai quen lle costa un mundo, de todo o tema a nivel técnico e a nivel interpretativo, o tema de traballar drama, traballar comedia. Unha cousa nova que imos facer tamén este ano, que imos a comezar xa, pero non dou tempo, porque o ano non dou para máis, é comezar con ciclos de monólogos cómicos tamén. Dos retos máis grandes que hai para un actor, enfrontarse a un público normalmente descoñecido e facelo rir, e que non che tiren algo á cabeza. Sí, ou o silencio, non? O silencio, ou as miradas de por favor, acabe ya, señora. Esas cosas sempre digo que o máis complicado é ese reto sí que vamos poñer sobre a mesa este ano. Que truquiños darías para eso? A ver, trucos, nas clases sí que lle fun dando trucos, pero sobre todo o principal sempre en teatro, en calquera interpretación, é disfrutalo. Se vos non disfrutades, non vai disfrutar nadie. Eso é sagrado. E despois, por suposto, en comedia ten que ser conectar moi ben co público, comenzar xa incluindo no espectáculo sin que se vaya de madre, que eso tamén pasa moitas veces, que nos ten pasado estar nunha actuación, falas co público e o público pensa que o espectáculo é solo para él e xa che conta a súa vida. Entonces, alá vai o espectáculo. Todo ese tipo de cousiñas sí que as vamos preparando nas clases. E que tal canteira hai en Vilanova? A canteira é maravillosa. A ver, realmente son Vilanova, Cambados, Vila García, Catoira, o sea, Paradela, o sea, temos realmente de todo Salnés. Illa de Arousa, estamos de todo Salnés, reunímonos ali. Pero moi boa canteira. Eu sempre direi que, o sea, os meus actores, o que lle pida, incluso moitos que comezan porque é un hobby, é unha diversión, e despois, despois das clases, despois de estar en escena, despois de darles, é verdad que eu sempre os poño o límite, preparando obras dentro de 15 días temos esta actuación, ou dentro de 2 meses hai unha montaxe de 2 horas. Neso sí que, os teño un pouco crucificados. Pero sí que é verdad que o estar ao límite, o ter que dalo todo, e moitas veces, por exemplo, no mes de outubro, cando tivemos 4 actuacións en unha semana, foi estar un mes que nos vemos máis que as nosas familias. Eso pasa moitísimas veces. Entón, sí que ese nivel de estar traballando continuamente, eles non ven hasta que está o resultado. Eu vou non vendo dende fora, vou dando máis caña. Pero sí que é verdade que o que melloran é espectacular. Eu, de verdade, que dos meus actores só podo falar maravilla sempre. O sea, vou estar aí para eles sempre. E por que recomendarías facer teatro?
Pois eso tamén é últimamente estamos moi existenciales nas clases, antes das clases e despois. Teatro a nivel social é unha necesidade. O sea, realmente todo o mundo pois, necesita, temos esa necesidade como ser humano de pertenencia a un grupo. Sempre decimos que nos acabamos xuntando todos os raros, non? Pero sí que hai xente que ten inquietudes distintas, que ten ganas de facer cousas fora de, non? Pois, ti podes facer un deporte, pero podes facelo a nivel casero ou querer chegar máis alá. En teatro sí que ao final acabas pertencendo a unha familia. Ti podes ter un grupo de compañeiros pois, para ir a xogar a fútbol ou para facer macramé, pero realmente ese vínculo, porque estás traballando con emocións, estás traballando con sentimentos, están te vendo, estás te abrindo en canal, estás te desnudando diante de todo o mundo, eso xenera uns vínculos que realmente é familia, o sea, ao final acabas tendo amistades, acabas vendo pues, compañeiros que ao final acaban se casando, que acaban tendo fillos, o sea, vas vendo o que esa unión que fai. O sea, que a nivel social me parece espectacular, a nivel de xestión de emocións, a nivel de memorización. Eu dei moitísimas clases con miniños moi pequenos, estuve moitísimos anos, pois ahora, este ano é o primeiro, teño rapaces pequenos na compañía, pero hasta o ano pasado, fai 2 anos, sempre din clases, porque me encanta dar clases, e sobre todo a pequenos e a grandes, pero nos pequenos sí que ves esa diferencia, unha, de poder enfrontarse aos demais, de perder esa vergoña, que hai moitos meniños que teñen moitísima, e despois ves como melloran as notas, porque a capacidade mental a hora de estar memorizando un texto, de estar a varias cousas á vez, de estar ca atención o que tes que dicir no compañeiro, sempre eu digo estes días, tedes que estar atentos a todos, porque se un compañeiro tropeza ou queda en branco, ti tes que compensalo, o sea, isto é algo grupal, en ningún momento é individual, incluso nun monólogo non é individual, nunca. Entón, sí que a nivel humano, para min o teatro é indispensable sempre. Entre comedia e drama, que é máis difícil de facer? A ver, máis difícil é facer rir, dependendo do que. Se o texto é moi bo, por exemplo, cos de Aturuxo, que está na compañía tamén, fixemos fai pouco, fai un ano e medio así, o Achato do Castro. É un texto que se fai solo. Cando fixemos unha montaxe adaptada á comedia de Cara de Plata, máis do mismo, é algo que a xente xa vai... Pero cando é un tipo de comedia, o mellor, que máis rebuscado ou que non conecta con todo o mundo, sí que costa. O drama, eu non podo dicir nada porque eu adoro o drama, e somos uns dramáticos da vida, entonces o drama suele funcionar sempre. Sí que é verdade que a xente, pois, o mellor, máis por aquí, non? Pois, hai un tipo de público que non lle gusta ir a chorar, que é a parte chodín, para chorar xa está a vida, nos vimos o teatro a rir, pero o drama a nivel de traballo actoral, a nivel de ver como reacciona o público, é maravilloso. O sea, eu o drama non cambio por nada. Falasme da reacción do público, como é o público do Salnés? Como o definirías? A ver, depende das zonas, pero realmente no Salnés gusta moitísimo o teatro. É verdad que hai certos sitios aos que chegas e adoran o teatro, o sea, van, o teatro enchese. O público, estes últimos anos, con todos os grupos que hai, que aparte nos coñecemos todos e nos apoiamos uns a outros, cousa que me encanta, sempre dixen que apoiaría que canta máis unión mellor, sí que está cada vez máis acostumado ao teatro. Entonces cada vez lle podes ir dando cousas novas. Igual que era un público de, pois, veño aquí e se un falla non pasa nada, estou indo a ver a un veciño, agora a cousa xa van a ver a obra. Xa non é só vou a ver, tamén, a ver os veciños, non é o contrario, non? Pero sí que xa van a ver o teatro, o sea, o público de aquí, hai que contar que no Salnés o teatro sempre estivo. A literatura, o teatro, a cultura sempre estivo nas calles e nos escenarios, e cada vez está máis forte. Hubo ese impas, esa parada aí técnica, pero ahora está moi asentado. Cousa que, por exemplo, ainda estando ali, por exemplo, que xa é decir, o sea, en Madrid están dicindo que ainda non dan arrancado. Despois, o sea, que siguen ca mentalidade da pandemia. Aquí fai 3 anos que dixemos, pa diante con toda, e ali lle costa. Eu teño compañeros que non dan arrancado alá. É como, por qué? Sigue como ese medo, ese tal, aquí facemos, eso é moi gallego, pa diante, e sí que está máis forte que antes. O sea, todas as compañías volveron, hai compañías novas,
con montaxes continuamente, probando cousas novas. Aquí non, esa parada técnica foi para coller máis forza. Eu penso que o teatro e a cultura en xeral no Salnés, o sea, non ten que envidiarlle nada a ninguna outra parte. Ese a nivel persoal teu, que che levou a ti a ser actriz, a querer actuar e no teatro, precisamente? A ver, eu quería Por que é mellor o teatro que, que outra cousa? Eso foi así un pouco na época que nos tocou os TGV, tocou. Realmente eu quería ser astronauta. Eu tamén quixen ser astronauta, sí. E me dixo, profe, eres moi alta, eres moi grande para ser astronauta. Non cabes na nave. Con 12 anos me fastidiaron o ser astronauta. É verdad, que é verdad. E despois sí que é verdad que todo o tema de ser profe, sí, que me encantaba. Pero despois, cando cheguei ao instituto, había unha das optativas, era teatro. Isto é lo mío. É verdad que sempre fui moi payasa en eso. Sempre me encantou, montar películas e o mundo da fantasía e a literatura. Eu sempre fui unha rapaza con un libro na man. E o teatro xa me gustaba de antes. Pero o facelo, o estar ali encima, isto é o meu. E convencida, desde os 14 anos, que era o que quería facer. Quería ser actriz, nunca se me ocurreu que iba a dirixir. Sempre eu estaba na carreira e dicía, vou dirixir nunca, jamás na vida, e agora o que fago. Pero sí que desde que subín ao escenario tuve clarísimo que eso era o meu, que eso quería que fora a miña vida, é a miña vida, o sea, non me imagino a miña vida, o sea, non é Fátima e o teatro, non, é todo xunto. Sí. E que referentes tes agora en Galicia, que actores ou actrices destacarías de teatro? Claro, é que eu en Galicia, por exemplo, a miña maior referencia xa dende que empecé a facer teatro, a ver teatro, sempre foi Sarabela. Sarabela para min é a compañía por antonomasia. Fernando da Costa me parece un actor en teatro fantástico, maravilloso. Hai moi bons actores en teatro. Cando empezaran Mofa e Befa, eu acórdome cando andaban por los teatros, apoteósicos. Era realmente facerche sentir, xa tiñas claro que querías estar ali, pero vendo ese tipo de teatro máis. A día de hoxe hai moi boas compañías, dá gusto Ibuprofeno Teatro, dá gusto velos, moitas compañías que a min me gusta moitísimo. Hai unha calidade, así como no seu momento, que sigue sendo, non, en Barcelona, no País Vasco, Galicia tamén. O sea, Galicia o referente sempre está aí. O que pasa é que sempre somos máis humildes, non? Así, somos como, pasamos por aquí, pero realmente a potencia dos actores galegos e do teatro profesional galego é espectacular, espectacular. Pero xa digo, como referente tamén é verdad porque Sarabela me tocou de preto porque Couceiro, o que era naquele momento era o dramaturgo, foi o meu profe no instituto e a mí marcoume, foi o que me marcou para empezar a escribir, para despois subirme a un escenario. Ángeles Cuña apoioume cando comecei, antes de comezar a carreira. Entonces, para min é moi marcado, aparte o tipo de teatro que fan, o tipo de teatro tan que só pode sair daqui, o sea, sale daqui, sale da terra, teñen unha sensibilidade que para min non hai en ninguna outra compañía en el mundo mundial. Carai, caramba. Entonces, para min é un referente, sí, é un referente. E xa para ir rematando, de todos os anos que levades, de todas as obras que levades feitas, se tuveras que quedar con unha, cal che marcou máis ou cal destacarías? Eso é que son moi complicado. Eso pensaba onte, digo, si sales a pregunta, é que a min de referencia, o sea, obras que para min marcan, obviamente teño que falar de Valle Inclán porque sí ou sí, o sea, non é da miña familia, pero como se fora o meu abuelo adoptivo. Sí que Luces de Bohemia porque foi a primeira obra de teatro que lín de Valle Inclán, ainda estando no colexio, cando non podía ler ese tipo de obras, non nos deixaban, que éramos pequenos, por todo o que significa, por todo o que vivín despois, porque sería unha ilusión realmente estar na noite de Max Estrella en Madrid coa compañía, por todo o que significa desa época na que a xente saía á calle e quería loitar polos soños, e como que eso sí se perde no día a día, non? Nos en teatro non notamos, pero, bueno, este ano que estuve un pouco no mundo real, por decirlo de alguma maneira, falta esa ilusión, esas ganas de soñar ainda que o mundo está caindo a cachos. Entonces, para min, sí que Luces de Bohemia é ese referente. Despois, de obras, de montaxes que fixemos, por exemplo, si yo teño moitísimo cariño, porque é algo que fomos por moitos sitios con eso, tanto o de Clown como das Queimadas,
son actuacións que están sempre aí, que sempre funcionan, pero que sempre conectan co público. Da igual que tipo de público sea. O clown sempre conecta cos pequenos e cos grandes, e as queimadas é algo tan noso que da igual onde o fagas, o sea, da igual con quen o fagas. A nivel de teatro, eu me quedaría con eso e despois me quedaría con as cuantas funcións que fixemos no Principal en Santiago, porque é un escenario que a mí me encanta, que vimos o fantasma do teatro tamén, pasando por... Sí, que dixo, quen está? E me dixeron, acabas de ver o fantasma do teatro? Que me dices? Xuro por Dios, que non había nadie, o sea, e ao final me recorrí todo para arriba, aquí ten que haber alguén, que eu vim pasar un home. E non, que eu, é un teatro moi especial. O sea, ese tipo de teatros son moi especiales, entón as actuacións ali sempre foron máxicas. Esas cousas sí que me quedo, hai tropecientas obras, o sea, non podría quedarme solo con unha. Bueno, pero xa fixeches máis ou menos un balance así. Un balance. Bueno, pois deixámoslo aquí entón xa. Moitísimas gracias a ti por vir, Fátima, e que vayan moi ben todas esas obras, que saian todas adiante, e que as vexamos, que as poidamos ver. Por suposto que sí. Moitísimas gracias. Gracias. Gracias a vos tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.